útil para cando o delegado ou delegada de prevención non está, ou non podemos contar con ele, ou incluso é de outro sindicato, non? Tens que ter en conta que o delegado de prevención ou a delegada de prevención ten, o sea, unha figura diferente do membro do comité de empresa, porque non é unha figura que xurda do proceso de eleccións sindicais como tal, non? Son os comités de empresa que nombran por acordo os delegados e delegadas de prevención e digamos que actúan máis como unha representación do comité de empresa que como unha representación dos sindicatos que están nese comité, por máis que sabedes que habitualmente, pois se hai 3 delegados a repartir, para repartilos se chega a acordos entre os diferentes sindicatos que están no comité, non? E acordos habitualmente que son proporcionais a túa presenza no comité. Quer dizer, se a CUT ten 6 membros no comité, a CIGA 5, o seguinte 4, e hai 3 delegados, pois adoita darse un delegado a cada sindicato, non? Pero unha vez que empezas o mandato como delegado ou delegada de prevención, non ten vínculo ningún co sindicato ao que pertence, e a súa función é unha función na que a partir dese momento dan contas ao comité de empresa, ou dan contas ante os propios compañeras e compañeiros como un órgano especializado. Había unha reflexión importante, o sea, antes de entrar así no que dúas reflexións importantes sobre a prevención nas empresas. A primeira é casi ética, ou é o punto de partida, que é a perspectiva coa que a xente da CUT pois asumimos a prevención de riscos laborais, non? E hai que partir dunha idea que é que, aínda que a prevención de riscos laborais se estea a vender como unha prioridade, o certo é que no mercado do traballo actual casi se asume que o risco para a saúde, o risco de enfermedade ou o risco de morte, incluso en moitas empresas, é un risco connatural á produción. O sea, non se pensa en sistemas productivos seguros, senón que se pensa en que os sistemas productivos que temos son os de toda a vida, van continuar sendo así, e dentro dese sistema de produción que temos, pois hai riscos, e eses riscos son asumibles, deben ser combatidos, pero sempre hai riscos de enfermedades ou hai riscos de mortes, dependendo do sector, que, bueno, que son indesexables, son antieconómicos, pero que forman parte da actividade, non? Entón, aquí xa partimos... Eu si falades vos, matadesme a min, verdad? Perdón, pero que si... Entón, hai que partir de plantexarse a prevención dende un punto de vista diferente. Non se trata de chegar a un acordo coa empresa en que a esa produción necesariamente conleva un risco humano, senón que se trata de plantexar a empresa, dende a nosa perspectiva, que calquera tipo de produción ten que estar asentado en garantir a saúde e a vida das traballadoras e traballadores, non? Esta é unha perspectiva moi diferente porque case sempre decimos, pois, que se xenere este risco normal, que haxa 30 baixas ao ano na miña empresa normal, que morra cada 5 anos un compañero normal, non? Ao final, todas entramos neste clima de normalidade, que en realidade é unha normalidade deliberadamente decidida, é unha normalidade porque en algún momento se decidiu que os sistemas de produción e os sistemas de traballo non se iban a adaptar á nosa saúde e que cando nós plantexamos que temos que defender a nosa saúde, acaba sendo a nosa saúde a que se adapta a un ritmo de produción concreto, non? Entón, isto para discutir sempre é moi importante, porque se nós asumimos o accidente, nós asumimos a morte ou nós asumimos a enfermedade como algo normal, acabamos entrando na lógica das propias empresas. Se é algo normal, vamos a intentar eliminalo o máximo que poidamos, pero é normal que non sexamos capaces de evitar que haxa unha morte cada 5 anos, por exemplo, porque como produce esta empresa vai acontecer. Non sei se esta idea máis ou menos se entende, non? De cambiar un pouco a filosofía ou cambiar o chip para partir de outro lugar de onde as empresas nunca van a partir. As empresas o único que teñen en común con nós, o único motivo polo que intentan garantir máis ou menos a nosa saúde é porque non facelo é caro. O sea, eu se non o fago, podo ter sancións de inspeccións, é caro. Eu se teño un accidente mortal no meu traballo nunha empresa de construcción, é caro. Quer dizer, porque eu teño que paralizar a produción, teño que abrir unha investigación, retraso horas. Entón, eso que está na filosofía ou detrás da filosofía de moitas empresas. Non compensa que haxa accidentes porque son caros, pero tamén están cuantificados. Quer dizer, eu podo tolerar económicamente
2 accidentes ao ano, 3 enfermidades, o sea, eso máis ou menos está computado e case sempre, cando as empresas responden a accidentes laborais e a enfermidades laborais, responden tamén con seguros que as cubren, non? Ao final non é a empresa quen paga ese accidente que encarece, sino que ao final son os propios seguros que nes entran para pagar eses accidentes e, por tanto, é máis caro ou menos caro dependendo de cantos accidentes haxa. Isto que é un rollo, case un rollo tremendo. Hai un organismo esencial que case sempre está descoñecido, que é moi importante ter en conta cando falamos de prevención de riscos laborais, que é o Instituto Nacional da Seguridade e Higiene no Traballo, vale? Isto dicímolo porque casi sempre que vades a buscar información de prevención de riscos laborais, está toda moi dispersa, o sea, ti dis, pois hai unha lei de prevención de riscos laborais, e despois hai probablemente 20 ou 30 regulamentos específicos para construción, para tóxicos, para químicos, o sea, dependendo do sector no que traballemos, pero case sempre deixamos de lado que o Instituto Nacional da Seguridade e Higiene no Traballo é un instituto que ten un encargo público da administración de dictar recomendacións de prevención de riscos laborais. E isto é moi útil porque este instituto dictou as guías de prevención de prácticamente todas as profesións. Pensemos, por exemplo, nas cargas manuais, que son habituais en moitos traballos, pois se nós buscamos como se manipula unha carga manual, vamos ter unha guía do Instituto Nacional da Seguridade e Higiene no Traballo que indica como facelo. Se nós queremos saber canto ruido podo soportar no meu posto de traballo, vamos ter unha guía deste instituto sobre ruidos máximos e mínimos nun centro de traballo, sobre calores, sobre temperaturas, sobre exposición a tóxicos, sobre exposición a químicos. Entón, case sempre, a produción que este instituto fai é moi interesante porque todos os mecanismos de prevención que hai nas empresas están obrigados a seguir as guías que este instituto establece. Porque unha vez que se cumplen pois, as normas mínimas de prevención laboral, case sempre parece que non hai, como que non hai pautas, non? O sea, eu na lei non pon canto ruido podo tolerar, canto calor podo tolerar, pero, sin embargo, estas guías sí co din, e as empresas están obligadas a operar con respecto a estas guías. Por lo tanto, para os delegados e delegadas de prevención, é moi importante ter un control absoluto destas guías do Instituto, vale? E sempre intentemos, entremos na web do Instituto, busquemos que guías hai, e busquemos que guías se adaptan un pouco a nosa situación, non? De feito, por exemplo, das máis importantes, dependendo do sector de obra na que traballemos, eu estou vendo xente de residencias, teñen unha guía de xestión de riscos sociais, son os riscos pola tensión e intensidade do traballo que temos, estou vendo pois, xente de sectores expostos ao amianto, hai unha guía sobre os traballos en situacións de exposición ao amianto, teñen guías tamén sobre a temperatura de traballo, teñen guías tamén para o traballo con máquinas, para sectores como poden ser Citroën, teñen guías para non para o teletraballo, pero sí para o traballo con pantallas. Estou pensando, por exemplo, nos compañeros e compañeras da CRTVG, non? Pola afectación que ten o traballo con pantalla, pois hai guías específicas. Entón vamos ver que vamos ter guías que descoñecíamos e que van ser moi útiles no día a día para defender dende o noso Comité de Seguridade e Saúde ou como delegados, pois que se apliquen determinadas normas, vale? Hai unha prevención, porque case sempre, o sea, toda a prevención de riscos laborais está depositada na autoridade laboral, é responsable disto. Pero hai tamén unha prevención que despois vamos recuperar con toda esta historia da COVID, que é que para o caso de que haxa un risco moi importante, por exemplo, de exposición a axentes biolóxicos, tóxicos ou tal, o Ministerio de Sanidade tamén ten competencia. A autoridade sanitaria en cuestións sanitarias que teñan que ver con riscos graves tamén ten competencia e despois vamos ver que a día de hoxe, co tema da COVID, a inspección laboral casi prácticamente desapareceu, quer dizer, non existe, non intervén en casi ninguna ocasión e dinos que ten que intervir o propio Ministerio de Sanidade, vale? Que saibades que o Ministerio, agora máis que nunca polo tema da COVID, pero tamén viña tendo sempre esas competencias para exposición a riscos biolóxicos ou químicos ou para determinadas situacións de grande risco para a saúde e que tamén o Ministerio da Sanidade de sempre, que é algo que prácticamente non se sabe,
podía e pode intervir ordenando o peche dunha empresa, no caso de que os riscos sexan moi graves, non? Bueno, hai, se vades vendo, eu despois, que non xa pasei, Andrea, a ti, pero hai unha guía, na guía xurídico sindical da CXT, que é así unha das máis útiles para traballar en temas de representación. Hai un capítulo dedicado á saúde laboral, que está máis ou menos sistematizado todas as ideas que pode necesitar un delegado ou unha delegada de prevención para traballar con elas, non? Está aí toda a regulación actual, actualizada 2009, que hai dependendo do sector, e tamén están pois os decretos, as normas inferiores que regulan pois determinadas situacións, como dicíamos antes, pantallas de visualización, cargas, exposicións a ruído, vibracións mecánicas, radiacións, axentes químicos, axentes tóxicos, e a cada un deses peligros, deses riscos laborais, cando son moi comuns nos nosos sectores, van ter un decreto que os regule, vale? E que estableza cales son os mínimos e os máximos, e asociado a iso van ter unha guía do Instituto Nacional de Seguridade e Higiene no Traballo que estableza como se traballa nesas condicións, vale? Non sei se se entende isto, hasta aquí, máis ou menos, sí. Sí. Despois, hai unhas responsabilidades que case sempre, o sea, hai como moitísima información que se xenera. Estásme escuitando ben? Porque vexo que moita xente se acerca do ordenador moitísimo, sí. Entón, hai como moitísimos principios, non? De como ten que ser a actuación da empresa frente aos riscos laborais. Eu creo que máis ou menos se poderían resumir en 4 ideas de como unha empresa ten que actuar para eliminar os riscos laborais. A primeira idea é que a empresa ten que priorizar a supresión do risco, o sea, non se trata de que as empresas como prioridade poñan remedios como equipos de protección ou outros mecanismos para evitar o contacto do traballador ou traballadora co risco, senón que a empresa como primeira función ten a responsabilidade de eliminar calquera risco para a saúde ou a seguridade no traballo, vale? A segundo principio é que se esta eliminación do risco non é posible, a empresa ten a obriga de minimizar esa exposición ao risco. Entón aquí é onde entran os equipos de protección, onde entran as normas de traballo, as normas de carga, etc. E despois, outros dous que son moi importantes para nós, que son os principios de información e consultas, que é esencial no ámbito da prevención de risco, que non só os delegados e delegadas de prevención, senón toda a plantilla, teña información puntual de a que risco se enfrenta, e que os delegados e delegadas de prevención sexan puntualmente consultados en calquera paso que a empresa vai a dar para evaluar un risco, eliminalo, superalo ou decidir equipos de protección novos, vale? Vades ver, isto é máis ou menos un pouco caótico todo porque son ideas de cousas que supoño que máis ou menos vos sonan, pero para intentar darlle unha forma, non? Vades ver que cando se fala de prevención de riscos laborais se utilizan palabras que moitas veces non chegamos a entender e que son, ao final, moi sinxelos de comprender, porque se entende que a prevención de riscos laborais está dividida en 4 ramas, e isto é importante entendelo para despois, cando vexas un manual, saber de que están falando, non? Se divide en 4 especialidades a prevención. Unha delas é a seguridade no traballo, que esa coñecemos todos, por mecanismos de seguridade, para prever os riscos, tal. Outra delas é a medicina do traballo, e aí entra toda a parte das revisións médicas que conocemos todo o mundo. O sea, eso é medicina do traballo. En Citroën non sei se continúan pero Citroën incluso tiña médicos internos hasta fai pouco que se ocupan desta rama específica, a medicina do traballo. Cando saímos dunha baixa, vamos a unha revisión do servicio de prevención, isto é medicina do traballo, non? Despois falase de higiene industrial, isto ocupa moi poucos dos sectores que estamos aquí, pero basicamente pois é a parte que estudia pois estes riscos que dicíamos que son os tóxicos, os químicos, os biolóxicos, son para determinadas empresas, pero despois hai unha que é moi rara, que sempre escuitamos e que prácticamente nadie sabe o que significa, que é a ergonomía e a psicosocioloxía, que se fala moitísimo nos manuais de riscos laborais. E ao final, a ergonomía e a psicosocioloxía son cuestións moi sinxelas, que trátase de disciplinas dentro da prevención de riscos que estudan, a ergonomía estuda
a evitación de riscos físicos no traballo para os traballadores e traballadoras, ainda que é un palabra extremadamente raro e moi sinxelo. O sea, ergonomía é unha cadeira nun posto de traballo que este adaptada cando vou traballar 8 horas sentadas, ergonomía é ensinarlle a xente a manipular unha carga, ergonomía no caso das residencias é establecer mecanismos para levantar residentes con grúas. Isto é ergonomía, é adaptar o ambiente de traballo a nosa situación física, e despois o que se chama a psicosocioloxía é intervir contra os riscos psicolóxicos que pode supoñer un posto de traballo. Os riscos psicolóxicos case sempre se dan en empresas de traballo repetitivo, aí podemos pensar en Citroën, por exemplo, ou os riscos psicosociolóxicos danse, por exemplo, en limpezas, en residencias, onde non que se den só aí, senón onde máis se dan, non? Onde máis peculiares son, que é onde hai a exposición a traballos, por un lado, a traballos en cadena e, por outro lado, a traballos que se realizan baixo unha presión psicolóxica moi grande e que se realizan baixo pautas repetitivas, pero sobre todo que se realizan tendo que dar un resultado ao final do día nunhas condicións moi por riba da capacidade que temos. Quer dizer, ti ao final do día tes que ter levantado a 20 persoas, ti ao final do día tes que ter aseado a 20 personas, e esta situación de presión laboral xenera unha serie de riscos, igual que traballar 8 horas apretando o mesmo tornillo ou montando a mesma peza, xenera unha serie de riscos, porque obviamente o ser humano non está preparado para traballar 8 horas repetindo o mesmo movimento sistemáticamente, non? Entón, a psicosocioloxía, os riscos psicosociais, dos que se fala moito, son eses. Mais ou menos así entendemos a diferencia entre ergonomía e riscos psicosociais, non? O sea, creo que podemos... Digo porque vai ser algo que se repita moito, é un palabra do que se fala en prácticamente todas as empresas, pero que casi nunca se entende do que se está falando, non? Vamos camiñar cara a idea dos dereitos e deberes que ten un delegado ou unha delegada de prevención, non sin antes, o sea, poñer dous datos sobre a mesa, que é cales son os documentos esenciais que unha empresa ten que ter en prevención de riscos, vale? Os documentos esenciais son o plan de prevención de riscos laborais, por un lado, e por outro lado é a evaluación de riscos, vale, que se fai. Hai máis documentos, hai máis protocolos, dependendo de como sexa a empresa, pero eses dous, por un lado, son unha planificación acordada entre a empresa e os delegados de prevención de como vai a intervir sobre os riscos que hai na empresa. O sea, non se trata tanto de identificar cada un dos riscos, senón que máis ben é dicir, esta empresa dedicas a... É un plan de prevención, non? Empresa X, a que actividade se dedica? Actividade de alimentación. Canta xente traballa? 200 personas. Con que outras empresas traballa? Con estas. Cales son os riscos máis habituais? Estes. Que obxectivos temos? Pois como obxectivos poñémonos no prazo dun ano eliminar todo tipo de riscos que se consideran moi graves, non? Por exemplo, isto é unha planificación para combatir os riscos, é algo máis abstracto. E, ademais, pois digo-vos que o servizo de prevención que vai xestionar isto vai ser este, X, non? MC Mutual, ou como se chame, e que vamos ter 3 recursos preventivos dentro da empresa, que son Pepito, Fulanito e aquel dalá, e que vamos funcionar con reunións periódicas cada mes coa representación legal, cos delegados. Pois isto é unha forma, é o plan de prevención de riscos, que é o marco xeral de actuación na empresa. E a partir do plan de prevención de riscos, a segunda actividade que fai a empresa é a avaliación de riscos laborais, que a avaliación case sempre é o documento máis importante que vos ides a topar, porque a avaliación está avaliado posto a posto. O sea, os planes de prevención de riscos case sempre se quedan en principios xerais. Hai empresas que fan fórmulas mixtas, quer dizer, que cando falan do plan de prevención de riscos, misturan un pouco a planificación coa evaluación, non? Entón xa hai elementos de avaliación de postos por ese plan, ou ese plan é máis concretiño, pero case sempre o plan de prevención de riscos é un programa de combate dos riscos no traballo, e a avaliación de riscos sí que é un estudio posto a posto, persona a persona, de que riscos hai no noso centro de traballo. E este documento é o documento que temos que coñecer esencialmente as delegadas e delegados de prevención para poder saber que riscos temos. Porque os plans de prevención de riscos non califican un risco uniforme. Hai riscos que son riscos moi baixos e os plans de prevención as avaliacións de riscos. Hai riscos que están calificados como riscos moi baixos, pois un risco de, por exemplo, en almacenaxe de
a media altura de caída dunha caixa, non? Pois se a almacenaxe está ben asegurada, pois é un risco baixo, pode pasar poucas veces. Pero, por exemplo, pois cando falamos agora co caso da COVID, do persoal sanitario, a atención directa en proximidade a persoas contagiadas de COVID, pois é un risco moi alto, non? Ou se traballamos en zanjas, no caso de construcción, o risco de quedar sepultados na zanja por un movimento de terra, pois pode ser un risco moi alto, dependendo de como se execute a obra, non? Entón, nese plan de prevención nesa avaliación de riscos, os delegados e delegadas de prevención vamos a coñecer onde temos que intervir antes, porque son os riscos prioritarios ou os riscos máis graves para a saúde das persoas. Ten en conta que moitas empresas, cando fan a avaliación de riscos laborais, habitúan a facelo como se non tivera consecuencia ninguna, non? Pois avaliamos, estes son os máis graves, os menos graves, os inminentes, os mortais, son os riscos que hai, pero non vale para nada. A idea da avaliación de riscos é que sirva para suprimir os riscos, non para que queden escritos nun documento. Nós temos visto moitos documentos de avaliación de riscos que di pois a falta de revisión dunhas uñas, por exemplo, pode supoñer un risco mortal e 5 anos despois siga a máquina sen revisar, non? Ou o traballo con uñas cruzando unha carretera provincial, que é unha locura, non? Pois inclúe un risco inminente para a saúde. E vale, o sea, descríbeno no plan de... pero despois a empresa non actúa. Entón, a nosa avaliación de riscos vai nos servir como guía tamén sempre para saber onde a empresa non actuou e para saber tamén por que incumplimentos de prevención podemos denunciar a empresa, vale? Ante a Inspección de Traballo. Nunha situación normal ante a Inspección de Traballo. Vamos facer un pouco esa diferencia da situación da COVID na que estamos agora, que a Inspección de Traballo se declara non competente para ese risco e te manda o Ministerio de Sanidade, dunha situación ordinaria, onde a Inspección de Traballo vai ser a principal aliada en materia de prevención de riscos, vale? Con matices para o caso das administracións públicas, onde a Inspección de Traballo fai unha intervención máis suave, digamos, máis blanda, porque as administracións non se sancionan entre elas. Entón, cando ti a parte de inspección e eliminas o elemento disuasorio económico, pois é como é, casi unha declaración de principios moitas veces, non? Que isto non quere dicir que ante un incumplimento reiterado nas administracións públicas dos mandatos de inspección non poida dar lugar á responsabilidade por parte dos administradores, porque se está xenerando un risco laboral e grave. Nos casos nos que se xenere grave. Entón, nesa avaliación de riscos vais a avaliar todo, vas a avaliar os locais, con que equipos de traballo estamos traballando, que riscos hai en cada posto de traballo, aínda que traballemos nunha oficina, que dirían de que sexamos administrativas e pensemos que eso non ten risco ningún estar 8 horas sentadas nunha cadeira, pois ten que haber unha avaliación dese posto e na avaliación dese posto van a aparecer riscos que, ademais, e é unha cuestión que temos que introducir tamén dende o propio sindicato, van ser diferentes segundo o xénero da persoa. Porque mulleres e homes non respondemos da mesma maneira, nin padecemos as mesmas enfermidades como resposta ás mesmas situacións de traballo, vale? Hai plantear que unha operación de prevención de riscos igualitaria, independentemente do sexo da persona que este ocupando ese posto de traballo é útil, é algo que está xa máis considerado un invento ou un tipo de prevención de riscos, de supervisión dos riscos realizados dende unha óptica masculina, que é algo realmente útil. De feito, aínda contra o mito, o sea, agora tampouco dá tempo para ver eso, non? Pero contra o mito, se vos virades unha tabla comparativa nun mesmo traballo ou nunha mesma dinámica de traballo, que enfermidades poden padecer as mulleres e homes ou a que idade se manifestan incluso, sorprenderíavos moito, porque veríades que hai moitas enfermidades que nunha muller se manifestan a partir dos 50, mentres que nun home se manifestan no 30, como resposta ao mesmo traballo, vale? Entón, hai unha cuestión que as empresas casi non abordan e que a nós nos toca abordar, que é ter coñecemento isto para facer avaliacións de riscos que se considera que é a perspectiva de xénero. Os xulgados veñen obligando aos servicios de prevención a avaliar riscos aplicando perspectiva de xénero. Nós tivemos un caso, por exemplo, nunha conciliación,
que é interesante para ver claro isto, no que a nós se nos manifestaba por parte da empresa, que como esa compañeira que quería conciliar, quería concentrar pois, unha xornada grande, e tiña aparte unha enfermidade, non? Que concentrar que realizar 2 xornadas de 15 horas en vez de ir todos os días 7 horas, que eso supuña un risco para a súa saúde, para as súas patoloxías previas, non? O TSJ revisou isto e di, joder, que ti cando vas a avaliar como lle afecta a esta persona 2 xornadas grandes, en vez de 7 largas, tamén tens que considerar que esta persona fora do traballo ten outras responsabilidades. Como afecta a crianza dun neno ou dunha nena na súa saúde, por exemplo? Ir todos os días a recollela, a entregala, tal. Entón, o mandato que se dá, ti non podes avaliar a saúde e seguridade das persoas, e especificamente neste caso as mulleres, sin ter en conta que existe unha realidade que se chama doble xornada, que é a primeira xornada que desenvolves no traballo, a segunda xornada que desenvolves na casa, que é, contra o que nos guste o mito, sigue sendo unha auténtica realidade maioritaria no 90% dos casos. Entón, médicamente e nos casos da prevención de riscos laborais, temos que tratarlo absolutamente así e temos que pedir aos servicios de prevención que valíen con esta perspectiva de que hai unhas diferencias, hai diferencias físicas, pero tamén hai diferencias de cargas de traballo e dobles xornadas que afectan de maneira específica e que requiren respostas específicas, vale? Dependendo de cal sexa a situación. E despois, eu creo que podemos entrar nos dereitos xa casi para ir cara ao tema da COVID. Hai un bloque de dereitos que son absolutamente descoñecidos porque o máis común é que a empresa enfronte a prevención de riscos laborais como un quitamultas. Quer dizer, a min tales incumplimentos implícame tanto diñeiro en inspección de traballo, este xa non. Entón, bueno, cumplo co que vou podendo, non? E hai unha obriga que a empresa ten, ou hai 3 obrigas que a empresa ten cos traballadores e coa representación, que habitualmente non cumpre porque só son sancionadas se o traballadora ou o delegado vai á inspección de traballo, que sabedes que non é unha conduta habitual, porque o mellor vos pois, estáis moi acostumados ou acostumados a ir á inspección en defensa pois, dos vosos dereitos e tal, pero sabedes que noutros sindicatos non é tan común que se ti des un delegado de prevención do UGT, pois que faga algo. De feito, moitas veces, se vos fixades, cando se reparten os delegados de prevención, casi parece que é repartir un regalo. Quer dizer, que é 20 horas máis de crédito sindical, non? Que parece tal. E aí tedes que ter en conta que, de feito, incluso cando nos toca a nós, que se nós non nos sentimos, se non sentimos que sexamos competentes para ser delegadas de prevención, é mellor que non o sexamos. O sea, non se trata de ter un posto máis na empresa. Un delegado ou unha delegada de prevención é unha responsabilidade. É unha responsabilidade moi seria se a asumimos. É dicir, porque nós temos unha serie de competencias que se asumimos como tal, temos, é tanto como dicir que temos na nosa man, salvarlle a vida a unha compañeira ou que as compañeiras non vayan sistemáticamente caendo en enfermidades laborais. De feito, hai moitísimos delegados e delegadas que por incompetentes teríamos que considerar nunha óptica sindical que colaboran coa empresa en xenerar riscos para a saúde e en xenerar riscos de morte ou riscos de accidentabilidade ou de enfermidades. Por qué? Porque se eu, como función representativa aos meus compañeiros, podo paralizar un traballo, podo ir a inspección, podo facer que a veces que en 24 horas se soluciona un risco e non o fago, temos que entender que esa responsabilidade tamén é nosa. Porque é obvio que o empresario vai facer o que lle sexa máis barato. É dicir, non vai empezar a regalar cartos para arreglar pola empresa adiante os problemas de prevención, que aparte a actuación en temas preventivos é cara, é moi, moi cara, non? Para os máis graves. Eu penso, por exemplo, por poñervos un exemplo, tiñamos aquí en Compostela unha fábrica de pretensado que a empresa, por non doblar turno, por non gastar nun turno máis, tensaba, bueno, non sei se sabedes que nas columnas de formigón vai un cable de aceiro por dentro que hai que tensar antes de metelo antes de cubrilo de formigón, non? Para que lle dé a estrutura. Entón, esa empresa facían o pretensado, que é con dúas máquinas, dúas uñas, unha de cada lado da nave, tensar un cable de aceiro, mentras estaba a xente traballando por ali.
Quer dicir, iso significa, o sea, é moi fácil que ese cable de aceiro rompa ou se solte. Se un cable de aceiro destas dimensións, que o mellor son 15 metros, rompe ou se solta, o máis probable é... Feme gracia, Andrea, porque me está a sair as mensaxes da Andrea abaixo. O máis probable é que morran as persoas que están ali, quer dicir, non é unha probabilidade baixa. Se un cable dese tipo rompe, pois é un resultado moi probable de morte para a xente que está traballando. Entón, claro, ti tes un delegado, unha delegada que non fai nada con respecto a iso, eu creo que como sindicato deberíamos considerar e facerlle ver aos compañeiros que esa persoa tamén é responsable, que se produce unha morte e o delegado leva 10 anos vendo como se tensou o mesmo cable con 50 persoas traballando ao redor e non fixo nada, pois eu entendo que hai que responsabilizarnos tamén. Por eso digo que é importante cando non pelexar polos delegados de prevención como un conflito de sigla, non é ter un delegado ou delegada máis da CUT, é todo o contrario, e se non nos sentimos preparados, preparadas, é mellor renunciar. Isto é importante. E preparados non significa que non saibamos, senón que non teñamos disposición a aprender. Porque nadie nace sabido, pero é un tema de disposición. Disposición a aprender, a falar con quen sabe, a ir á inspección a consultar un tema, a ir ao ISGA, que é un instituto galego como de seguridade e saúde que hai aquí en Galicia, que resolven consultas. Quer dizer, pois ti podes non saber, pero tes o sindicato, tes inspección, tes o ISGA, tes o propio servicio de prevención da empresa que está obrigado a informarte a ti como delegado. Entón, claro, se ti te moves e consultas, acabas sabendo. O que non acabas sabendo é se miras pro cable como miran os demais, que, bueno, leva 10 anos aí malo será que rompa, non? Se non vai romper no meu mandato, xa lle romperá cando veñan os de comisións. Pois non é para nada a actitude, non? Que vemos. Entón, hai un bloque de 3 obrigas que ten a empresa, que son as que casi nunca se reclaman, que é unha obriga de información puntual a cada traballador e traballadora dos riscos que entrañan o seu posto de traballo particular e das medidas que a empresa vai dispoñer para eliminar ese risco no seu posto de traballo particular. O traballador a traballadora ten dereito a ter esa información exacta. Non é unha información que lle teñan que dar nin os delegados de prevención, nin que poida quedar guardada nun caixón. A empresa ten que informar de maneira directa a cada persoa do risco que entraña o seu posto de traballo. De feito, moitas empresas, por exemplo, o Viacua, aínda que é estandarizado, pois ten unha relación de riscos no posto de traballo que colga en todos os centros. E nesa relación, pois ti dices, home, pois eu fago unha tarefa que non está aquí, é un risco novo, vale, pero máis ou menos existe unha idea xeral de que riscos hai no meu posto, que medidas hai para combatilos e que medidas teño que tomar eu. Quer dicir, porque depende do posto. O sea, non é o mesmo os compañeros de Viacua que cortan tuberías con amianto que os compañeros que están nunha depuradora e usan hipoclorito, non? Non ten nada que ver un risco co outro. Entón, cada posto de traballo ten que estar identificado o risco e como combatilo. E informar aos delegados e delegadas de prevención. Os delegados e delegadas de prevención teñen que ter toda a documentación preventiva que teña a empresa está disponible para os delegados e delegadas de prevención. Isto é importante, porque casi nunca se pide. O plan de prevención pode telo o delegado ou delegada de prevención. A avaliación de riscos laborais pode telo o delegado ou delegada de prevención. A información do que se concertou co Servicio de Prevención é nosa. As reunións co Servicio de Prevención podemos acceder. Esa serie, os accidentes laborais con máis de un día de baixa, podemos acceder a eles. A dinámica na que se produciu o accidente, podemos acceder. O número de persoas que están ausentes na empresa porque teñen incapacidades temporais, podemos acceder. Quer dizer, é unha serie de información valiosa que eu creo que prácticamente, non sei as que estades aquí, pero seguramente que non a teñamos toda, ou non a pediramos toda. Entón, hai que pedila. Se a empresa denega, hai que pedir que a Inspección Laboral interveña para que a empresa entregue. Está clara esta información, non hai discusión a hora de se a teñen que entregar ou non. É unha información que ten que estar na man do delegado ou delegada de prevención. E aquí é importante non confundir membro do comité de empresa, vale, con delegado ou delegada de prevención. Non é un dereito dos membros do comité de empresa. É un dereito dos delegados e delegadas de prevención. A marxe de que o comité de empresa pode acceder a algúns deses documentos, vale? Outra cuestión que sae moito agora co tema da COVID. Teño dereito a saber se unha compañeira ou compañeiro foi de baixa por causa da COVID ou, como me di a empresa, é un dato protegido pola lei de protección. Non, é absurdo. Quer dicir, o delegado de prevención ten dereito a saber se a persoa foi infectada por causa da COVID porque é unha enfermidade contagiosa. Bueno, isto ven de outro lugar. O sea, o único caso no que a empresa ten dereito a coñecer os nosos datos de saúde
Sabedes cos datos... Eu estou facendo un pouco mezcla, espero que vos sirva, que son como titulares de moitas cousas o que estou dando, non? O único caso no que a empresa ten dereito a coñecer os nosos datos médicos, por exemplo, cando vamos a unha revisión médica, que é a clásica, non? Cando vimos dunha baixa, vamos a revisión para reincorporarnos. Decimos, a empresa pode acceder a estes datos? Non. A empresa só pode saber se é apto ou non apto, vale? Que son o recoñecemento anual voluntario. A empresa ten dereito a acceder a estes datos? Pois non. Tamén poño en duda que en empresas como Citroën que teñen un servicio médico propio non accedan. Tamén había ser tonto eu para pagar médicos do servicio e que algún dato non me deran. Non digo que non me den o papeliño, pero que algunha información informal saia, eso tamén creo que todo o mundo temos claro que é así, non? Pero cando é un servicio de prevención allea, dependendo da dimensión da empresa e do tamaño, non suelen meterse tanto, non? Entón, o único caso no que o paciente do que o informe do traballador, o informe médico, é coñecible por un terceiro, pola empresa ou polos delegados de prevención, é cando esa persoa ten enfermidades que poden supoñer un risco para si mesmo ou un risco para terceiras persoas. Entón, aquí, co da COVID, estamos diante unha enfermidade contagiosa que pode supoñer un risco para terceiras persoas e esa enfermidade ou ese contagio non está protegido nin pola lei, o sea, nin polo segredo de do expediente médico, bueno, ten un nome expediente médico, non me sae agora. Bueno, non me sae agora non, informe non, o expediente, bueno, da igual, non me vai sair. Ten un nome que seguro que a máis dun se vos ocurre, o expediente médico, que cando queres acceder ao historial médico. Non é, o sea, non está nin protegido pola normativa que protexe o historial médico, nin está protegida pola lei de prevención, porque é unha información relevante que os delegados e delegadas de prevención teñen que coñecer. Por qué? Porque se eu teño unha persoa nun posto de traballo que dá positivo na COVID, manifesta a enfermidade ou non a manifeste, é un posible foco de contagio a outras compañeras e compañeras que traballan no seu entorno. Entón, eu como delegado ou delegada de prevención teño que poder decidir se é necesario, primeiro, forzar a empresa con sanidade a que se realicen test masivos, por exemplo, nesa unidade, ou poder decidir incluso se é necesario suspender a actividade nesa área de traballo. Pero eu, para poder tomar esas decisións, teño que ter esa información. Se me esconden, se non a teño, se non sei se era positivo, se era falso positivo, se o fago en base a rumores, nunca vou poder intervir de maneira eficaz, non? Despois, o segundo dereito que teñen os delegados e delegadas é a consulta, a participar, digamos, de maneira amplia en todas as políticas preventivas da empresa, que eso veremos despois de maneira máis concreta, e, finalmente, un dereito que é un dereito pouco explorado, que é o dereito á formación. Todos os traballadores teñen dereito á formación, polo menos a mínima, para enfrentar os riscos que se dean no seu posto de traballo concreto, e os delegados e delegadas de prevención teñen que recibir de maneira gratuita en horas de traballo, con cargo ás horas de traballo, a formación inicial de prevención en todas as empresas, vale? De feito, parte do saber, que moitas veces non se fai nas empresas, é pedirlle á empresa, como delegado de prevención, que te mande a formación para delegadas de prevención, que é unha formación, non sei se son 50 horas, agora ou 50 horas, que é unha formación de 50 horas especializada, que versa, pois, justamente sobre que responsabilidades ten un delegado de prevención, como pode intervir, ou tal, non? Ese é o primeiro contacto que podemos ter coa formación os delegados e delegadas de prevención, que vai ser retribuída pola empresa e vai ser en horas de traballo. E como a todas as formacións, se a empresa quere que se fora de horas de traballo, pois terá que compensala como se foran horas de traballo, vale? Iso mesmo, esa formación, a formación máis técnica para os delegados e delegadas, a formación máis específica sobre o risco do posto de traballo. Temos unha pregunta, hai unha casa aí con unha pregunta. Sí, ábrelle. Sí, abrimos logo. Vale, sí, eu máis ou menos vou acabar con esta parte e abrimos, vale. Entón, ter en conta que como se chama? Que temos que recibir esta formación as delegadas e delegados de prevención e as compañeras e compañeiros tamén, vale? Cada un na dimensión que lle toca para enfrentarse aos riscos como lle toca, sempre de maneira gratuita en horas de traballo. Que saibades que sodes delegados e delegadas de prevención, que igual que os membros do comité, as horas utilizadas durante as visitas
durante as reunións do Comité de Seguridade e Saúde que non convoca a empresa, durante os acompañamentos de inspección de traballo, durante a saída con unha consulta especializada. Non son horas con cargo ao crédito sindical, vale? Son horas que ten que pagar a empresa independentemente do crédito sindical. O crédito sindical é para aquelas tarefas de atención ás compañeras e compañeros que nós decidamos e programemos. Non son para consumir en reunións con a empresa nin tal. Esas horas tenas que pagar sempre a empresa, vale? Ou a administración, no caso. Entón, bueno, hai unha serie de documentos, dos documentos que dicíamos así de maneira moi rápida, as que temos acceso como delegadas e delegados é o plan de prevención, a avaliación de riscos laborais, aos documentos de planificación da actividade preventiva que teña a empresa, aos documentos que planifiquen os controles de saúde a través de recoñecementos médicos, a relación de accidentes de traballo e enfermidades profesionales que se causaran na empresa, temos dereito a acceder, sempre que a incapacidade laboral supere un día, a que se nos comunique de maneira individualizada a parte do accidente laboral que se provoca e que conteña tanto as causas do accidente como os riscos asociados e as medidas que a empresa adoptou para solucionar ese risco de agora en diante, e as notificacións das enfermidades profesionales, tanto os accidentes como as enfermidades profesionales, as empresas, eu non me sei o nome, teño que velo. A empresa notifica ás autoridades laborales a través de dous programas, un programa chamase Programa Delta e Programa CEPROS. É unha comunicación automatizada de partes de accidentes de traballo e partes de enfermidades laborales que nós podemos exigir recibir esas comunicacións, vale? Que se lle fai á administración a través deses programas automatizados. Hai unha obriga, xa, e entramos xa para acabar esta primeira parte co dos delegados, hai unha obriga moi relevante por parte das compañeiras e compañeiros que obriga de portar os equipos de protección individual. Digo porque a xente é moi valiente e nunca lle pasa nada hasta que lle pasa, e aquí os equipos de protección individual parecen que están diseñados para a foto. Se están diseñados para a foto tamén é culpa dos delegados de prevención que non souberon establecer equipos de protección efectivo, pero se temos equipos de protección efectivo, as traballadoras e os traballadores teñen a obriga de usalo baixo risco, por un lado, de ser sancionadas, no caso de non portalos, e, por outro lado, de concorrer en responsabilidades. E por calquera motivo a falta de equipamento, de protección deliberada por parte dun traballador ou unha traballadora deriva nun accidente culpable, podemos ser responsables dese accidente e responder por todo el, vale? A marxe de, pois, non sei como é en cada empresa, pero sabedes que hai unha práctica común tamén que hai que expulsar xa do mercado laboral, que é a de anular con dispositivos manuales da máis diversa índole os mecanismos de seguridade de todas as máquinas para que non nos retrasen no servicio de traballo. E acabamos indo a dar unha volta por unha fábrica e descubrimos que todos os pilotos de seguridade das serradoras e das presas e da maquinaria hidráulica está atrapada cun alambrito para poder traballar rápido. Pois, obviamente, aínda que o faga o encargado, que é moitas veces responsabilidade do encargado que fai este tipo de maniobras para non ralentizar, quen vai pagar a responsabilidade é o operario ou operaria que utiliza esa máquina día a día, porque despois demostra a ti que foi o encargado quen anulou a seguridade. Digo, se se provoca un accidente de traballo, calquera compañeiro que este noutro turno perde un brazo nunha serra porque está anulado o mecanismo de seguridade, é moi probable que a responsabilidade a paguemos a persona que usamos de maneira diaria esa máquina se hai indicios de que anuláramos noso mecanismo de seguridade. E non sei como vedes vos ou tal, pero é extremadamente habitual que se estén anulando mecanismos de seguridade nas empresas. Extremadamente anual. Hai empresas que teñen o 100% dos mecanismos de seguridade das máquinas anulados. E se as máquinas traen mecanismos de seguridade, pois por algo será. Non son para facer bonito, nin para facernos máis lento o traballo. Despois, bueno, pois, entrando no que é o delegado ou a delegada de prevención, de maneira moi breve, máis menos xa dixemos que era pois, este organismo ou este delegado ou delegada que non sae das eleccións, senón que o nombra o comité, que dependendo de se temos un comité ou temos, como se chama, ou temos delegados, pois no caso de que teñamos un ou tres delegados, porque o tamaño da empresa non dá para máis, vai a ser o único delegado, ou se hai tres, un deles, o responsable de prevención,
E despois, dependendo, segundo o número de traballadoras e traballadores que teña esa empresa, pois hai un número de membros de delegados e delegadas de prevención, vale? Que van de 2 a 8, dependendo do tamaño da empresa, vale? 8 non creo que os vexades, que son para empresas de 4.000 persoas, pero as outras sí que son máis comuns. Entón, dice que a labor dun delegado de prevención está estruturada en 3 ideas centrais. A primeira é unha labor de colaboración. Dice que as delegadas e delegados de prevención teñen unha obriga de colaborar, contribuir coa empresa para a supresión de todos os riscos laborais que existan, non? Esta labor de colaboración só é posible se temos información, porque colaborar sin información non é viable. O sea, eu non podo aportar onde non sei que está pasando, non? Entón, para cumprir esta primeira obriga, pois é para que hai que exixir información. A segunda responsabilidade habitual é o papel de policía sobre os compañeiros, e eu creo que hai que dicilo así tamén, non? Sin medo. O sea, é un papel desagradable, pero o papel de delegado ou delegada de prevención é un papel de policía. Quer dizer, eu ao mesmo tempo, contra a súa libre decisión ou autodeterminación na súa posición, eu non podo permitir que un compañeiro ou unha compañeira suba un andamio de 7 alturas, de 7 metros, sin un casco e un arnés. Non podo, quer dizer, non é unha opción. É unha opción, o mellor, do compañeiro ou compañeira que traballa ao lado, pois que pode facer a vista gorda. Pero asumir a posición de delegada de prevención é asumir a posición de policía. Quer dizer, ti non podes permitir que o teu compañeiro pois traballe nesas condicións. E é unha posición de vixiancia. E hai que velo así, senón mellor non asumir o rol de delegado de delegada de prevención, que vivimos máis tranquilos, non? Pero así como debera ser máis corresponsable a prevención, sabemos que non vivimos nunha sociedade que teña unha cultura preventiva moi rica, porque iso é así, quer dizer, de feito, é de machos, quer dizer, ese rollo de que un casco, un arnés, que máis queres, que me ate. E ao final, quer dizer, é a fonte de grande parte dos accidentes, sabes? Porque esa cultura preventiva dos propios traballadores se traslada á empresa e na lógica empresarial o número sempre é o mismo, quer dizer, canto menos medidas de prevención, máis diñeiro gano, porque máis rápido traballo. Entón, se ti lle das esa marxa á empresa, pois vai tela e vai utilizala. Agora ben, cando chegue unha inspección de traballo ou haxa un accidente laboral, a empresa non vai ser a primeira en asumir a culpa, Xa vimos a non sei cantos encargados nos xulgados do penal imputados por accidentes, cos que apenas tiñan que ver, porque, non, lo nombré recurso preventivo en un documento que el ni conoce e la culpa é del. O sea, a empresa o primeiro que fai é disparar as culpas. De feito, quen suelen pagar os accidentes laborais non suelen ser os directivos empresariais, por moito que estén todos os días ali. Suelen ser os encargados, en moitos casos falamos de encargados que nin son encargados xerais, falamos de encargados de sección, que podemos ser calquera de nós, que a empresa nombrou, tal, e que ao final nos dixeron un día, firma aquí, va a ser un recurso preventivo, ti firmácheslle e despois que haxe un problema na tua sección. Valo pagar ti, vale? Entón, esa labor de policía hai que asumila con naturalidade e con firmeza, porque é vixiar que a empresa non incumpla as normas de prevención, pero é vixiar que os traballadores non incumplan tampouco as normas de prevención. E aquí incluso podemos aplicar unha lógica de responsabilidade colectiva. Quer dizer, nós temos, por exemplo, un compañeiro en Vigo que traballando sin arnés cae o seu compañeiro do andamio. Son cousas que pasan, quer dizer, que parece que non pasan, pero pasan, non? Cae o seu compañeiro do andamio, bota a man, caen os dous. Quer dizer, ao final, o que está poñendo en situación de risco a obra, sabes, xenera unha situación de risco tamén para todos os demais, que eu creo que ninguén é capaz ante unha situación de risco de quedarse de brazos cruzados, non? Sin intervir ou tal. Ao final, esténdese o risco, non é que só a persoa que está traballando nese contexto asuma, senón que acaba democratizándose entre todas as compañeras e compañeros que traballan ali. Entón, é importante, visitas, os delegados e delegadas de prevención, nas visitas dos técnicos e técnicas dos servicios de prevención, dos servicios da Xunta, dos servicios de sanidade, especial, en todas as visitas técnicas que se fagan á empresa, os delegados e delegadas de prevención teñen dereito a participar. De feito, tedes, as que os sexades, un estatuto privilexiado que nin sequera teñen os membros do comité,
que é o dereito a recibir información puntual e acompañar durante todo o tempo as visitas de inspección de traballo. A inspección de traballo non ten por que necesariamente contar cun membro do comité de empresa para facer unha visita, pero se é unha visita relacionada coa prevención de riscos, ten que convocar necesariamente ao delegado de prevención, ten que permitir que o delegado de prevención este presente con esa persona durante toda a visita, con esa inspectora durante toda a visita, e ten que informar de maneira puntual e concreta, non con estas cartitas que manda a inspección de se procederá reglamentariamente, senón cunha xustificación amplia, ten que responderlle o delegado de prevención sobre a súa actuación. Vades ver que os membros do comité moitas veces recibimos noticias de inspección despois dunha actuación de 3 liñas e é probable que un delegado ou unha delegada de prevención reciba unha carta de 10 páxinas de inspección, onde a inspección lle explica que riscos había, como vai facer con cada risco, como se poden eliminar. Entón, aproveitade iso. Se o risco, o sea, hai dúas áreas onde a inspección actúa de maneira preferente. Unha é en falta de alta na seguridade social das persoas, que a visita de inspección adoita darse en 1 ou 2 días, ou como moito nunha semana, de maneira sorprendente, e a segunda é en prevención de riscos laborais. En prevención de riscos laborais, nun risco grave inminente, fora da situación COVID, que agora está todo o mundo lavando as mans. Estamos falando de situacións normais. Pero normalmente, en menos dunha semana, e se o risco é moi inminente no mesmo día, é moi probable que teñamos a inspector ou inspector no noso centro de traballo, vale? Entón aproveitemos isto tamén. Despois unha cousa que é moi atractiva e moi común. Casi todo o mundo nos acordamos de Santa Bárbara cando chove. Entón levamos na empresa toda a vida, levase tensando o cable ese de acero a punto de matarnos a todos, e só nos acordamos de denunciar en inspección o do cable o día que hai folga. Porque a empresa non cede, entón dicimos, vamos a joder a empresa con isto, que son unha multa de 300.000 euros, tal. Eso non funciona en inspección, xa vos lo aviso. Inspección laboral, cando recibe denuncias de prevención de riscos laborais sobre un conflito colectivo, dentro dun conflito colectivo, unha folga, suele chamar e dicir, oye, compañeiro, mira, sei que estás nun conflito colectivo nunha folga e sei que o cable de acero levaba 8 anos aí e non lle deches importancia nunca, non me veñas a utilizar como un mecanismo para inclinar a folga a teu favor. Digo porque tendemos moito a utilizar este mecanismo nas folgas e que saibades que a inspección sabe de que vai a cousa, que vamos, que non os colles pistados, vale? Entón, nada, só dúas notas máis, o sea, as garantías dos delegados de prevención son as mesmas que as dun membro do comité de empresa, non poden ser sancionados, teñen sin por motivo do seu traballo, teñen un dereito a un expediente contradictorio, poden ser readmitidos se o despido se declara improcedente, teñen dereito ao crédito sindical, pois toda esta serie de dereitos que teñen os delegados de prevención. As delegadas sindicais e os delegados sindicais poden participar nas reunións de prevención. Cuidado, é importante isto, porque onde non teñamos delegados e delegadas de prevención, a delegada ou delegado da sección sindical pode participar das reunións do Comité de Seguridade e Saúde, que é unha facultade que casi nunca usamos e temos. O sea, podemos ser incluídos nesas reunións, vale? Do Comité de Prevención e Seguridade e Saúde. O Comité de Seguridade e Saúde, onde existe, ten que reunirse mínimo cada 3 meses, digo porque hai sitios que non se reúne nunca, sempre que sempre que requira unha das partes, vale? O sea, a empresa ten que responder favorablemente a calquera petición de reunión do Comité de Seguridade e Saúde. E o último que vi así un pouco importante para que vos fargades cargo disto é que as delegadas e delegados de prevención tedes acceso a toda a empresa, de maneira universal. E acceso a toda a empresa é acceso a toda a empresa, dentro e fora do vosso horario laboral. Quer dizer, isto é clave. O sea, o delegado ou delegada de prevención ten a función de vixilar e controlar tamén ao empresario. Entón, nesas funcións de vixía e control, ten o dereito de acceder en calquera momento, da maneira sorpresiva que fose, a calquera área da empresa onde sepa, onde coñeza, que hai unha situación que poña en risco a prevención, vale? E despois queda esta idea, que un pouco finalizamos isto, que é unha idea un pouco vaga, pero moi utilizada agora, que é a da paralización da actividade productiva ten un risco grave e inminente.
foi un recurso que durante a COVID se puido utilizar de alguna maneira porque a propia administración favoreceu a súa utilización. Non favoreceu establecendo ningún mecanismo novo, favoreceu incluindo nos protocolos que a paralización da actividade productiva era unha posibilidade. Isto fixo que en prácticamente ningunha das empresas onde se paralizou a actividade productiva a empresa adoptase ninguna medida de represalia. Entón chegouse a sentar a idea de que na COVID como enfermidade contagiosa o risco, o sea, a COVID e risco grave inminente era máis ou menos o mesmo cando había positivos, porque, bueno, así aparecían as guías. Isto que nos vale nesta situación de excepcionalidade non nos vai valer tanto nunha situación normal. En unha situación normal, determinar o que é un risco grave inminente é algo moi complicado. Quer dizer, non é nada sinxelo. E isto, claro, é unha conversa entre nós, delegadas e delegados. Nós, a xente, públicamente, temos que animala a tomar a decisión, porque o problema que hai é que se toma moi poucas veces. Pero como delegadas e delegados, cando no exercicio da nosa función responsable, temos que madurar a decisión. Que non é unha decisión que podamos tomar en 2 minutos, porque é unha decisión que sí pode ter unha represalia empresarial si se entende que a paralización foi neglixente, se entende que non había ningún indicio para paralizar a actividade, claro, isto que non sirva para disuadirnos, colocado no seu xusto valor. Que se entende que se ficcionou dunha maneira moi absurda ese risco, pois aí sí estaríamos ante unha situación de neglixencia na paralización da actividade, que ten responsabilidade disciplinaria por parte da empresa que nos pode sancionar e ten responsabilidade económica, que pode ser nos facer responsable de pagar as horas de paralización da actividade productiva, algo que en Citroën supoño que non sería moi agradable. Imagino que é algo caro, non? Dependendo da fábrica que estamos falando. Se hai uns mínimos indicios de que había un risco grave inminente, pois non vai haber unha consecuencia disciplinaria. Pero sempre ven intentar sortear o de poñer o corpo nós de primeiras e de primeiros, e, en situacións normais, volvemos a estar fora da COVID, intentar que sexa Inspección de Traballo a primeira que interveña para a paralización da actividade productiva. Hai 4 persoas que poden paralizar a actividade ante un risco grave inminente, 4 entidades. A primeira é a propia empresa. A empresa, se coñece un risco grave inminente, ten que paralizar a actividade de maneira inmediata. A segunda non é o delegado ou delegada de prevención, é o comité de empresa. Se o delegado ou delegada de prevención coñece que, os delegados que sexan, que hai un risco grave inminente, tenno que poñer en coñecemento inmediato do comité de empresa e o comité de empresa, por maioría, ten que adoptar a decisión de paralización da actividade productiva. Se non é posible que se adopte de maneira inmediata esa decisión do comité de empresa, é cando a poden adoptar os delegados e delegadas de prevención. E, en cuarto lugar, o propio traballador ou traballadora, que é a que está no risco, pode ausentarse, o sea, pode non dar por finalizada a súa xornada, ausentarse do posto de traballo no caso de que haxa un risco grave inminente no seu posto, vale? Entón, diante destas 4 opcións temos que manexar. O máis intelixente é provocar a incorporación, o sea, que a propia empresa sexa a que o paralice. E se non o fai, que sexamos nós en segundo lugar. E isto faise en que cando hai un risco grave inminente, aínda que sexa nunha servilleta, quer dizer, escribímolo e comunicámoslo de maneira inmediata á empresa. Quer dizer, o risco grave inminente depende. Quer dizer, por exemplo, no dos contagios, pois ao final non é un... O sea, se está caindo unha estantería, pois obviamente non vamos a esperar a comunicar a empresa que vai caer para cando responda a empresa pararnos... Aí temos que ponderar, non? Pero normalmente en casi todo o que vamos considerar un risco grave inminente vamos ter tempo para comunicar a empresa e ver se a empresa adopta algunha actuación ou non. E aí nós mesmos podemos darlle á empresa un marxe, dicirlle, se en media hora non está paralizada a actividade, vamos a paralizar nós, non? Pero sempre actuar, sempre incorporar a empresa dentro do principio no problema, para que despois non sexa unha cousa nosa contra a propia empresa, vale? Cando pasa algo. E hai que comunicarlle a inspección e a autoridade laboral, de maneira inmediata, empresa, inspección e autoridade laboral, que temos paralizada a produción por este problema. Inspección non está facendo nada co do COVID,
Así que prácticamente nos vai a deixar baixo a nosa responsabilidade de decidir cando paralizamos e por canto tempo paralizamos, porque en teoría o que fixo a inspección cando respondía, a inspección cambiou de criterio polo medio da COVID, non? Ao principio respondía, facía unha cousa moi simpática que era que ti lle dicías paraliza a produción porque se vai desplomar o tellado no riba da xente que estaba traballando. Entón chegaba a inspección e levantaba un ata e decía a canalización de augas non está nada mal, hai un pequeno defecto na señalización do chan. Nunca che respondía, non entraban sobre o motivo polo que paralizabas e te deixaban vendido, porque a empresa aí te podía sancionar. Eso pasou en moitísimas empresas, que non entraban a razonar o motivo da paralización. Despois xa se apartaron do medio, xa dixeron non é cousa nosa, que se peleen ustedes co Ministerio de Sanidade, que é o que ten a competencia, que para algo temos un estado de alarma. E esta é un pouco a primeira parte da prevención. Non sei se quedou máis ou menos. Casi ahora Vale. Imos abrir entón a quenda de consultas. Creo que Carlos, ti levantaras a man era para pedir palabra? Jiménez. Podes abrir ti o micro. Xa está aberto. Tes aberto, A ver, Carlos. non sei se agora xa está aberto, se me escoitades. Non sei que pasa, non estamos escoitando. Non me escoitades agora, non? Agora sí. Agora sí, mira, é unha cousa moi básica que me pareceu que dixo Brais e non a entendí moi ben. Dixeches ao principio que o delegado, unha vez que comeza como delegado de prevención, non ten vinculación co sindicato en sí. Se non entendín ben, como se conxuga isto? Que querías dicir con iso? A ver que... Sí, un segundo. Entendeches. Un momento. Ahora aí, vale. Vale, que teño que parar. Nada, que estamos aquí con demasiadas cousas de sonido. Espera, no, a pregunta é, se non ten... A pregunta exacta é, o sea, non ten relación, pero onde queres chegar coa pregunta? Que me despisteo aí un momento. O que dixeches, bueno, por notas que tomei é o que o delegado, unha vez que comeza como delegado de prevención no CCSL, non ten vinculación co sindicato, igual che entendín eu mal. Deixa de ter, por dicirlo así, vinculación co sindicato. Claro, a ver, aí o tema é que o posto de delegado de prevención, cando se fixo un diseño, entendeuse, cando se fixo o diseño da lei de prevención, non? Entendeuse que o cargo de delegado de prevención era un cargo de colaboración no combate dos riscos na empresa e era un delegado, unha delegada como especializado. Entón desvinculouse, así como outros comisións e comités e representacións e cuestións de igualdade e tal, están relacionadas moitas veces coa representación electoral e cos comités. Decidiuse que este delegado non tiña un vínculo directo coa representación, que son os comités que nos designan, pero o comité, te imagínate, chega nunha empresa onde a CIGA ten 5 e nos 4, non? Por poñer así un escenario magnífico de todas as empresas do día a día. A CIGA podría chegar a designar os seus 3 delegados de prevención sin que entre ningún dos designados estivera ningún membro da CUT. Por qué? Porque o posto de delegado vai asociado coa decisión mayoritaria do comité, pero non é representativo. Non ten que haber... A ver, escoitase moi baixo. Se escoita baixo. Non se escoita un carallo, é certo. Un momento. Vale, entón, a ver. Sí, podo solucionar. Bueno, se acerco así escoitades mellor. Sí. Vale, pois dicía que se decidiu que non é un representante dos traballadores electo, non? Hostia, pois agora. A ver, non, sí. Sí, a ver. Agora? Non cambiei nada en principio, pero... Altavoz, micrófono, nivel de entrada. Escoitase mal ainda agora? Un pouco mal, e o xío está estridente. Hostia, pois non sei que puido pasar.
Vou quitar o... Sí. Agora o ese. Hostia, será polos altavoces? Ustedes en outro planeta. Hostia. Pois non teño... Sí, ahora, a ver, que eu vexo o meu propio nivel aquí. Mira, a xente se responde, porque o nivel vexo aquí. Que a xente... Entón, deixame configurar un segundo o sonido, non veas aquí. Un momento. Como? A ver. Hola, hola, hola. Sí. Ata fai un momento escoitábase perfecto, vale? E sigo tan baixo. Creo que sigo baixo, non? Sigo baixo. E se acerco, sigo baixísimo. Que tocache só? Ou calquera. Bueno, a ver se neste me escutan, vou quitar este. A ver, vale, pero aí sí que coxe un tempo, sí. Tiño colgado este. Vale, agora escoitase. Joder, non hai como ter un ordenador. Ya, ahora sí. Non hai como ter un ordenador como dejero. Vale, entón, dicíamos que... Porque estas cosas... Vale, dicíamos que... Non, ponme outro. Vale, pois dicíamos que estaba vinculado o cargo de delegado ou delegada, non ten un vínculo co comité, é como un delegado ou delegada independente. De feito, en moitísimas empresas podese chegar a elexir como delegado ou delegada de prevención, dependendo da regulación que se estableza tamén, un traballador da empresa. Quer dicir, sin ningún tipo de problema, non ten un vínculo coa representación. Entón, eso provoca que o delegado ou delegada de prevención sexa sempre un cargo como especializado, o sea, elexido pola representación legal, pero independente dela, vale? E que ten unha actividade independente dela. De feito, pois, por poñervos o exemplo, o delegado de prevención ten unha obriga de sixilo, de guardar segredo sobre todo o que coñece, que hasta podríamos dicir que sexa dubidoso que poida compartir moita desa información co propio comité de empresa, para entendernos, que é quen o elixe. O sea, que a información que se xenera no ámbito do comité de prevención poida chegar a sair en masa para un ámbito máis grande como o do propio comité de empresa. Eso é dubidoso. Eso entendes así, Carlos? Non me xa, Carlos. Bueno, marchou. Cabrón. Carlos, cabrón. Que máis? Vale, entón tiñamos palabras pedidas con Jessy, o grupo de Jessy. Había un grupo, sí, había un grupo aí. No, pero ponme a radio. Reiniciar de audio aquí. Non, lle dá, non te reinicio. Jessy, podedes darlle vos a iniciar o audio abaixo, onde pon o de silenciar ou reiniciar audio. Hola. Hola, aí estás. Nosotros tenemos una pregunta sobre lo del COVID. ¿Se me escucha? Espera. A ver, é que se está acoplando. Cando fala outra xente, mellor que mutedes vos, Alberto, mutea o teu micro. Cállate. Espera. En el sonido de la llamada. Está cerrado. Espera, un segundo, que estamos vendo que porque se acopla. Sí. No sé dónde está. Está, sí. Xa está, silencio. Vale. Dalle. Vale, dalle. Tienes que hablar tú. Dale, yo sí. Espera un momentín. Pode haber outro ordenador encendido? Sí, por el... Ahora. Son elas que teñen dous. Sí. Díguete que se Pero a ver se os atopa. Que dous ordenadores o vos? Vale. Por que teño? Ahora. Ahora.
Ao final silencilla que non era. A ver, ahora. Reiniciado o audio, que volo quitei eu, pero porque había dous, e armouse un Cristo. Ahora. El otro. Teñen dos ordenadores. E teñen a mesma cámara por dous. Pasa aquí. Está cosendo, Alberto. ¿Ahora? Ahora sí, creo. ¿Ahora me escucháis? Sí. Sí. Vale. Pues es una pregunta sobre el COVID, porque en la empresa cuando entramos nos toma la temperatura. Entonces, si tú das fiebre, ¿cómo el trabajador lo mandan al médico? ¿Cómo tiene que hacer? Y después no es por el COVID-19, tiene que ir a trabajar. ¿Quién asume esas horas? Claro, aí, que pasa que eu iso sí que xa non... Podría volver a comprobalo, non recordo, porque, a ver, había unha... Era, se ti dabas algún dos síntomas e tiñas a requisito de ter estado en contacto con algunha persoa a menos da distancia de seguridade por un tempo prolongado, entón sí que te mandaban a cuarentena, que é esta incapacidade temporal, que che bonan, con 75%, etc, etc. Entón, eu entendo que aí depende de como responda cada empresa, porque se miden a temperatura, hai empresas que mandan, eu creo que aí é unha marxe grande, ¿no? Que mandan a xente para casa, hai empresas que mandan a xente aos servizos médicos, e hai empresas que procuran facilitar o test. Obviamente, se a empresa non... Quer dizer, como son os médicos da Seguridade Social, os que están habilitados para dar as baixas por un ou outro motivo, porque as mutuas non poden, e tampouco quixeron, porque se tiñan que pagar, pois son no motivo, son no caso de que ese médico de cabeceira che emita a baixa, vas a ir contra a Seguridade Social para casa. En calquera outro caso, toma a decisión que toma a empresa, ten que ser con cargo aos salarios da empresa, como se a actividade continuase. Entón, por iso digo que non sei moi ben que están facendo. Quer dizer, a mí si... No, porque allí actúan, ¿no? Yo voy a trabajar. Sí. Antes de entrar me toma la temperatura. Si doy Das fiebre, 40. ya no me dejan entrar. Vale, para casa. E que máis? Non te mandan aos servicios médicos? No, Tienes que ir al médico, a la seguridad social. Vas ao médico, dixe que nada, porque non che vai facer Gasto test. diriges y voy otra vez a trabajar. Claro, é que é absurdo. Quer dizer, o que fan Y mandar para... ese tiempo lo paga la empresa, como si fuera... Claro, sí. Vale. E que aparte, eso te dedica a dicir a empresa que é absolutamente absurdo. Porque, quer dizer, se non te van testear, se o médico só vai ver a temperatura, non tes ningún outro síntoma, non te identificas cunha exposición prolongada e un contacto permanente con persoas que deron positivo, eso pro médico é colapsar os servicios médicos inutilmente. Quer dizer, que o máis probable é que non te atenda, que che diga, bueno, sí, pues mira, pues se tes algún outro síntoma, vente por aquí. E, polo tanto, que volvas á empresa o día seguinte e que se tes fiebre, sigas dando fiebre e te volvan a mandar... Quer dizer, é un círculo absurdo, un pouco. Entón, lo normal sería que la empresa hiciera la prueba. Non as ten para facer os servicios públicos, non van a empresa garantizarche nada. Pero normal é que a empresa actúe segundo os patróns, ou por un lado, actúe segundo os patróns dos servicios públicos e te manden ao servicio público cando des síntomas e estes nas condicións que require, ou senón que a empresa costea a tua estancia na casa baixo a súa propia decisión, pero eso non é unha baixa nin é nada, é unha dispensa de traballar por parte da empresa, porque tiveches fiebre. É un pouco raro eso. Hai unha consulta referida a esta pregunta de Richie Concello de Vigo. A temperatura hai unha semana, Richie que non está, ou sí que está. Antes estaba. Sí. Ah, sí, que temos dúas pantallas aquí no superordenador de Jero. Está aquí, sí, está aquí. Pois non, o sea, non o sei porque non se planteou, o sea, non o vin plantearse, nin o vin plantearse ningunha empresa, nin o vin planteado, non? En principio, as probas en contextos de enfermidades infecciosas non son invasivas cos datos protegidos. Se tense que entender
o que pasa é que son como que contas varias cousas, non? Pode ser que o conflito coa protección de datos fose a propia xestión do documento onde se guardaban as temperaturas, porque eso pode non haber, aí pode non haber unha garantía de custodia dese documento e ese documento si ten datos protegidos, entón podía vir por aí ou podría vir polo propio feito de tomar a temperatura, entón non che sei responder. Había que saber máis exactamente cal é o problema e eu a verdade que non o vin planteado. Eu creo que é unha medida, o sea, entre outras, non por si sola, pero é unha medida de prevención razonable e iso é algo que podes debatir máis vos que sodes delegadas ca min, pero eu creo que é razonable pois, ter unha referencia de temperatura se é unha das manifestacións da enfermidade para poder... eu creo que o razonable non é mandar a xente ao médico, eu creo que o razonable sería que o servizo de prevención indagase sobre a persoa que dá unha temperatura alta. Entón, o Servicio de Prevención fixose un primeiro filtro para averiguar se houve un contacto permanente estable con unha persoa contaxiada, que se está nas situacións nas que os servicios médicos lle darían a baixa. E facerlles a peneira aos médicos de cabeceira que non están para facer esa peneira agora mesmo. De feito, xa te disuaden de acudir ao propio servicio, non? E eu pareceme razonable, que é dicir, tomar temperaturas para tal. O que non me parece tan razonable ou tan necesario e probablemente sexa o que máis conflicto dá, é manter o rexistro. Porque manter o rexistro non te aporta nada. Porque te aporta saber se esta persona está por riba da temperatura. Non facer un seguimento tal. E en tal caso, se ti queres facer o seguimento médico, terás que coller a esa persoa que deu por riba da temperatura, separala do resto e mandala aos servicios médicos. É dicir, aí que ya tomen e que o servicio médico, baixo protección de datos do historial clínico, faga o seguimento que queira, sabes? Pero a mí o que me causa máis extrañeza é a propia existencia do ficheiro, porque ao final o interés que ten a empresa é basicamente saber con que temperatura entras ou con que temperatura saes, que é o dato interesante, non? O resto non, a acumulación dese dato non leva a ningún lado. O único para saber a diferencia entre a entrada e a saída, pero non é algo moi relevante para isto tampouco. Non, é unha medida que toman a nos parece incomprensible, porque tampouco ten razón de ser que estés apuntando as temperaturas de todo o mundo se están ben. Se estás dentro do que se considera que non tes febre, non ten razón de ser que estés a apuntar nun listado a xente que lle tomas a temperatura. Eu entendo que debería ser menos normal tomar a temperatura, a persona que dé por riba da temperatura, mandala ao servicio de prevención, a punto. Efectivamente. O que tampouco nos parece apropiado é que se deixara de facer a proba, porque ao final haberá unha toma de temperatura. Tampouco entendemos moi ben isto, pero bueno, como información nesta administración funciona... Non sei, pero podo miralo e podo dicircho, porque a verdade é que non vin planteado, o sea, é a primeira vez que se plantea iso, están tomando temperatura en moitas empresas e ningún puxo problema con iso. Nada, vou facer a xestión a través do comité de empresa, a ver que nos respostan e eu miro che algo e digo, che, vale, guai. De acordo, gracias. Vale, estaba Juan José, le va a pedir a palabra a Costas, vale, sí. Sí. Juan José, onde estás? Que non te vexo. Ai, joder, estar lonxe da cámara, Non funciona, tens que reiniciar o audio ti. Tens que reiniciar o audio. Hostia, tes unha bandeira da CUT aí. Ah, está Romero detrás. Romero! Vamos. Romero! Becario. Sí. Mira unha pregunta que teño unha dúda, porque non sei, é obriga comunicar a OPR as delegadas de prevención? Hostia, Temos máis. Delegados de prevención. comunicar a perras de prevención. A comunicación a OPR Sí, de delegadas sí. de prevención. Porque eu teño entendido que hai que nós temos de comunicar á empresa, pero con todo este tema non se comunicou a OPR. E eu entro na página da OPR, que me manda todos os días as entradas do persoal, e ves as comunicacións de delegadas de prevención. E eu creo, teño entendido, por eso non teño moi claro, para que se non sabes que o mires, que hai un ano para presentarlo, porque con este tema todo, sí, que comunicamos á empresa, oficialmente está comunicada á empresa, nunha reunión, en acta, en todo, e non está comunicado á OPR, temos dúas empresas sin comunicar. Eu creo que había un ano para comunicalo, se non sabes, mirarás, porque non teño moi claro. Mirarei. Eu entendo que non, porque o OPR é depósito de actas de eleccións sindicais, quer dizer, non recolle outras situacións. E o delegado...
o delegado ou delegada de prevención... Todos os días nos mandan, eu entro na página, no correo noso, e comunícame todo. Pero porque se comunican, porque ti a OPR pode chegar a comunicar moitísimas cousas por prevención tamén. E se podes ter un problema nunha empresa, pois tamén podes comunicarlle un delegado ou delegada de prevención por si pasa algo, sabes? Como ten as mesmas garantías, pois quedou registrado. Pero en principio a OPR xestiona procesos electorais, sindicais, e os delegados e delegadas de prevención hai que comunicarlos á autoridade laboral. E eso xa se fai a través da empresa, que decir, non a través do sistema OPR. Entón non sei, miro, pero me parece que é máis... De todas formas, se podes, míralo porque... Eu entendo que igual hai que facer que vai mal, pero se podes, míralo. Vale, vale. Mais cousas, Brais. Sí, sí, sí. A ver, dúas ou tres cousiñas que non me quedaron claras, non sei se que non as entendín eu ou expoñerte fosse un pouquinho. A respecto das tres labores que teñen os delegados de prevención, eu collinche dúas, a labor de colaboración coa empresa e o papel de policía. Faltaba a terceira. O papel de policía non apuntes así, joder. Bueno, vale. Que nos entendamos. Para entendernos, vale? No, A terceira. O sea, labor de vigilancia e control, labor de coordinación coa empresa e cooperación coa empresa, e despois labor de, non sei se tiña como a participación nas consultas, o sea, na información e consultas, eu non sei se iba por aí, porque falamos de información, recepción de información e consultas, sí, iba por aí, Vale, o sea, a participar nas... Sí, pero eso xa era como caso concreto. A participar nas visitas de inspección, todo iso que falabas, non? Sí, pero bueno, eso xa son como cuestións máis concretas. Digamos que é unha función cooperadora coa empresa e unha función de vigilancia e control é como o máis gordo, non? E despois hai todo un sistema de consultas que iría por información e consultas onde participas, plan de prevención, etcétera, onde tens que participar. A respecto dos 4 axentes que dicías que podían paralizar, eu tamén me quedei así un pouquinho a medias. Dicías que prioricemos que a empresa se implique, que sea a empresa que paralice, non? Paralización pola empresa, paralización polo comité de empresa, paralización polos delegados de prevención, paralización polo traballador ou paralización por inspección. Ten que intervir un externo. Ao final é inspección. Sí, no, ao final nos 4 internos da empresa son, o sea, paralización pola propia empresa, a paralización polo comité, e se non está o comité o delegado de prevención, ese o mismo, paralización polo propio traballador afectado ou paralización polo inspector. Son 4, o que pasa que un é, se non está o comité, intervén o delegado de prevención, pero se está o comité, é o comité quen ten que aprobar. Pero no rollo de prelación, no orden de prelación, debería estar antes a inspección. Non é un orden de prelación, son os 4, claro, non é un orden de prelación, se é un orden de prelación, o último é o traballador, claro, o sea, sería que ti intentes provocar, sexas traballador, delegado de prevención ou comité, que intentes provocar que paraliza a propia empresa. Se a empresa non paraliza, chamas a inspección e empezas a ter conversas informais con inspección, incluso antes de comunicarlo, e dixes, oye, mira, vou paralizar a actividade nesta empresa, si queres, plántate aquí en 5 minutos, para darlle opción a inspección tamén de que veña. Entón, tomas a decisión, pero eu o que faría sería, pois, previr a empresa, intentar provocar que a empresa paralice e previr a inspección de que vou tomar a decisión. Se non me dá tempo a chamalos e que veñan eles a paralizar. De feito, eu acórdome con o Xío na CRTVG un tema de coches, te acordas tú, Xío? Que nos dixo a propia inspectora que fará co Guardia Civil, que hai veces que hai que ser originales, que nos dixo que ela non se podía plantear aí, pero como era un incumplimento ao mesmo tempo que de prevención, era un incumplimento de normas de tráfico, pois que avisáramos a Guardia Civil para que se presentase na porta da... Sí, xa vi antes. Para que se presentase na porta da empresa, que cando saíran o coche polas portas da empresa, que a Guardia Civil lles dese alto. Entón xa era a propia Guardia Civil a que iban mobilizar os coches. Temos a Costas de Vigo agardando. Vale, unha cousa antes de Costas, o sea, está contando, non sei se Ricardo do Concello está lendo o tema que contou o Alfonso
Ricardo está na outra, creo. Sí. Que contou Alfonso, perdón, Costas, un segundo, para solucionar o Ricardo, que plantea Costas que nas delegacións da CRTVG seguía un control de temperatura. No, dime si Alfonso, pero non me di el. Que nas delegacións da CRTVG seguían control de temperatura, pero era obrigado ao traballador, se de seguridade lle impedía a entrada, chamar ao servicio de prevención para saber que facer e non apuntaban os nomes, como alternativa ao vosso modelo de cousa de nomes. Hai alguén, como unha compañera que tamén pediu, Que te digo a ti? Sí, no, está pedindo por man. Está pedindo por man. Leva un rato, creo. Sí, que está dicindo que sí coa cabeza, igual na outra pantalla. Pero que non... Sí, vimoste. Ahora sí. Ahora vai primeiro Costas. Ahora sí. Sí, pero Podo Costa. falar? Primeiro Costa, despois ti. Vale. Costas? Pues primeiro Costas. Hola, bo día. Costas hai un momento me deixou a min encargado sobre Eladio. Disfrazaste de Costas, dalle. No, salí un momento que o chamaron. Mira, sobre o tema das temperaturas, hai unha instrucción ou unha guía da Axencia Española de Protección de Datos, que comentabas ti antes, non sei se a conoces, que dice que a propia toma de temperatura, que des por riba da temperatura, que sería normal, non pode ser un elemento de prohibición tanto no acceso aos centros de traballo como a un centro comercial ou a outro sitio calquera. É dicir, e despois que o que decíades aí, que nas vosas empresas que hai toman nota, identifican a persona ca temperatura, iso creo que está prohibido tamén nesa instrucción da Axencia de Protección de Datos, porque a toma da temperatura é un dato da saúde e, polo tanto, un dato especialmente protegido, e para poder crear ficheros con eses datos teñen que estar protegidos. Non pode ser que o empresario colla anote o típico de protección de saúde dos datos da protección. Non pode ser identificada a persona, a súa temperatura, o seu registro de empresa. Feito, nos aquí en Citroën nos deron un papeliño individual para que cada un se toma a túa temperatura, o único que che pido da porta é se levas o papel, e o acceso a ese papel solamente o poden facer os servicios de prevención. Se alguén do servicio de prevención che dice, oye, enséñame o papel das temperaturas para comprobar que a tomas ou que as temperaturas que estás tomando, as notas e tal, o acceso a esa documentación só pode ser polos servicios de prevención da empresa. O de seguridade, nin o encargado, nin o teu mando, che pode dicir, oye, enséñame as temperaturas, porque é un dato especialmente protegido, un dato da saúde. Entonces, iso, depois e tal, te lees a recomendación esa que hai da Axencia Española de Protección de Datos, porque era un caso que se estaba dando moito nos centros comerciales, que se poñen o detector, salta a alarma e dice, oiga, se de la temperatura non pode tomar. É dicir, o dato solo de por sí, de que teñas unha temperatura máis alta, non pode ser un elemento que che impida acceder a un local de ocio, un local público, un bar ou o que queiras. A pregunta que che queríamos facer, falaches antes do CEPROS. Como podemos facer para acceder a eses datos do CEPROS? A eses datos onde a empresa comunica que incidencias hai, que incidencias non hai, porque se yo temos que pedir a empresa nos vai dicir que non, e se nos podemos dirixirnos á entidade pública e solicitarle como representante dos traballadores o acceso a ese fichero que lle envía Citroën sobre a situación dos traballadores de aquí. A ver, en todas as administracións públicas, o delegado de prevención ou a delegada, ou incluso os comités, teñen a condición de interesados e, por tanto, a capacidade de acceder aos expedientes para temas nos que sexan interesados legalmente, se considere como tal. O que pasa é que é o camiño largo, quer dizer, porque é un sistema de comunicación electrónica e moi probablemente che poñan moitos problemas. En última instancia, a administración, por ter a condición de interesado, de ser un interese lexítimo en coñecer eses datos, e a empresa non chos dá, debería darse eses datos. De todos os xeitos, o normal sería pedirlles a empresa e pediría a inspección que lles requira a empresa para que chos dé. Porque o que che ten que dar, aí estamos falando dun sistema de comunicación electrónica, e ao final o que precisas é unha copia, simplemente. Pero bueno, é que o camiño de interesados é un camiño largo. Por exemplo, en inspección de traballo, isto é un rollo tal, en inspección de traballo, cando a inspección intervén, sanciona, cando a empresa non cumpre o requirimento, a sanción, inspección non sanciona, a inspección propón a sanción. Quen sanciona é a Consellería de Traballo, a proposta de inspección. Entón, neses expedientes, que habitualmente se nos desconocen, porque a última carta que recibimos é da inspectora dicindo
se procederá reglamentariamente e habitualmente. A esos expedientes tamén deberíamos poder acceder porque temos a condición de interese lexítimo en que se leve para adiante esa sanción, non? Pero depende, por exemplo, na Coruña prácticamente teñen tirados os expedientes por riba da mesa. Vas ali e míralos. Eu non sei como responden en Vigo. O camiño de acceso a través da administración sempre é máis largo que a través de tal. O xefe de Inspección de Galicia do Menecho, que se xubilou, tiña clarísimo que tiñamos dereito a acceder polo noso interese lexítimo os ficheros da administración de sancións. Tiño clarísimo. De feito, el mismo, no caso da Coruña, ordenaba o noso estatus de interese lexítimo, casi yo comunicaba a propia autoridade laboral se metíamos na denuncia. Entón, bueno, pero é un camiño largo, Eladio, porque de partida, como non lles pasa nunca, o primeiro que che vai poñer o funcionario ou funcionaria que nunca lle pasou iso vai ser cara rara de que me estás pidiendo. Está, Eladio? Sí, vale. Sí, estou vendo as consultas, pero dalle. Ela, non? Sí, toca ela. Estás con o micro aberto, xa... Estou eu, verdad? Sí. Estou eu, vale, mira. Eu son delegada sindical no Hospital do Barbanza. A empresa dounos unha serie de medidas que cumplimos, incluso nos fixeron a proba do COVID e demos negativas, pero ahora vennos con un plan de reapertura que nos traxo a empresa para a reapertura do servicio de cafetería. En ese plan de reapertura... Mándanolo para Santiago, que ainda non o temos. Vale. Pois nese plan de reapertura pon unha serie de condicións. As condicións son 2 camareras no servicio, ou camareros ou camareras, no servicio de cafetería para facer o seu traballo. Veu xerente a semana pasada e traxe unhas pegatinas que colocou na cafetería, o resto dixonas ali, e dixo o xefe de cociña, que creo que conoces, que no Barbanza Saíño, dixolle que había cambiado este manual, que había cambiado, que tiñan outro. Entonces, que con unha camarera, que un camarero que se arreglaba o problema. Co cual, está un traballador solo facendo o emplatado, cobrando ao cliente, facendo as medidas de higiene que hai que facer nas mesas e todo. Eu falo porque, vamos a ver, o traballador está o facendo, pero eu creo que vai contra a saúde do traballador e dos usuarios, que son os pacientes do Hospital do Barbanza. Pero parece ser que non sei onde está esa prevención, ni sei onde están que veñan a mirar isto, porque además di, no manual que nos deron, principios de acción preventiva señalados en el artículo 15 de la Ley 3195 de riesgos laborales, que é mejora de las condiciones de trabajo para elevar el nivel de protección de la salud y la seguridad de los trabajadores, evaluar los riesgos que no se pueden evitar, combatirlos. É que a relación co tema de prevención é moi tangencial. É como cando dis, eu mismo, que teño unha planta, faltame 3 persoas porque están de baixa, non contratan a ninguén, iso supón unha maior exposición ao risco. Claro que supón. Agora ben, estades nun proceso de desescalada do ERTE. É previsible que en breves este incorporado a todo o personal. Non che vai dar tempo a actuar con ningún mecanismo, con ningún elemento preventivo. É que nós non temos máis personal, porque son os servicios mínimos, tanto na cociña para subir a planta que estamos construyendo... Está incorporado 100%, o que me estás falando é 100%, e é insuficiente. 100% que somos os servicios mínimos, que nos faltaba unha persona... Sí, somos servicios mínimos, tanto na cociña... No, xa está reincorporada esa persona na cociña. Pero o problema, unha pregunta, o problema tédelo agora ou tédelo de sempre? Que é o que non entendo. O problema témolo de sempre, pero bueno, agora... Bueno, porque tedes de sempre, entón, como delegadas, o que tedes que instar é unha avaliación de riscos psicosociais para que se avalíe se é necesaria unha contratación máis persoal e pedirlle a Inspección de Traballo que avalíe se hai unha presión laboral sobre a xente que está activa porque falta contratación de persoal e se identifica
que con máis personal os riscos laborais baixarían, é probable que a inspección requira para a contratación de algunha persoa máis. Pero tedes que pedir unha, chamase avaliación de riscos psicosociais que se fai a través dun sistema de enquisas. É o que pediría en inspección. Porque pode facer o propio servicio de prevención. O que pasa é que as conclusións do propio servicio de prevención van ser favorables para a empresa. Pois non sei por que van ser favorables para a empresa, cando a empresa... Porque o contrata a empresa. Porque o servicio de prevención paga a empresa, non o pagas ti. Os camareros. Bueno, págalo ti, pero indirectamente. Pero se a empresa pon 2 camareros, por que Sí, pero isto é o problema histórico de falta de persoal, que o reflexo que ten en prevención é só e tan só se afecta a carga de traballo que ten o persoal que está dentro de maneira significativa, poñendo en risco dunha enfermidade ou un accidente. E iso determinas a través dese proceso que é a avaliación de riscos psicosociais. E unha vez que se avalía os riscos psicosociais que se fai a través dunha enquisa anónima a todo o personal, etc., etc., o inspector actuará. É difícil, porque aquí hai unha pugna entre o que nos consideramos que menos personal sempre supón máis risco, porque sempre é máis presión, entre o que se considera que é a liberdade da empresa para contratar a 5 e non a 10, e o que nos consideramos que é o noso dereito á saúde, que se contratan 10 vivimos mellor os 5. É obvio, o equilibrio é difícil atopar onde está, pero faz a través dese sistema. Pero é que eu vexo un risco para o traballador. Además, sí, que para os usuarios. Non te estou negando, estou che dicindo cal é a maneira de actuación. Bueno, ti dis, facer un pouco de policía, non, pero vamos a ver, eu penso que a miña labor como delegada sindical é mirar polo traballador. Estou che dicindo, tens que presentar unha denuncia en inspección onde pidas unha avaliación de riscos psicosociais, isto xa da solución. Que tirei xunto ao señor Romero para facer a... Romero, prepárate. Onde está Romero? Si está. Temos unha consulta no chat de María Álvarez que di, como delegado se podemos... Vale, Romero xa está preparado, xa te sei Romero preparado. Como delegados de personal non, como o que falábamos antes, como delegada, como delegadas sindicais, sí. A delegada sindical da CUT, se tedes dereito a ela na vosa empresa, ten acceso pleno ás reunións do Comité de Seguridade e Saúde, vale? Non sei quen é María, a verdad? Que non te atopo, María. Vale, ahora sí, é que estaba noutra pantalla. Podes explicar o sector, María, para... Eres delegada sindical, María? Sí. Pois a delegada sindical que pida participar nas reunións do Comité de Seguridade e Saúde, e as atas dan igual. As atas sempre son importantes, pero quero dicir que a información dunha reunión que tes a través da ata sempre é irrelevante. O importante é a reunión. Brais, unha cuestión. Non nos quixeron... Pero tens que pedir, claro, pero non é... Espera, Xoan. María, non é optativo, quer dicir, non é un dereito delegada sindical. Entón, ti, se te siguen bloqueando, tens que ver como actuar, se a través de inspección ou por outras vías, pero non é que te poidan querer, ou sea, non é un acceso que te regale. No, en la creación del Comité de Seguridad y Salud propusimos que estuviéramos un miembro de la CUT y claro, nos echaron para atrás, non lles interesamos. Entón, este Comité de Seguridad y Salud que traballa no Freud non está funcionando nada ben, sabes? Claro, sí que estamos facendo visitas e topamos moitas irregularidades non que no ambiente laboral. Representación tedes vos? Na provincia? Un. O sea que probablemente non chegades ao umbral para ter unha delegada sindical con plenos dereitos. Claro. Sí. Entón, pedide como comité as actas, como intento, como membro do comité, como sección sindical, pedide as actas, pero vámolas denegar. Ainda que as actas, en teoría, o que é as actas en sí deberá ser pública, porque na acta non van datos protegidos. Ya. Somos un delegado de personal ou un membro de un delegado sindical? Pero un delegado sindical plenamente reconocido? Claro, son eu. Pero tes horas e todo? Tes horas e todo? Sí. O sea, que a vosa empresa no convenio cun só delegado reconoce un sindical tamén? Sí. Eso pasa en poucas. Somos 1.500 traballadores. Vale.
Pois entón, nada, pide acudir a reunións e despois conecta con eso que preguntaba Richie, que pasa se nos nega. Se nos nega temos dúas, porque neste caso é un dereito sindical, non é un dereito do delegado de prevención. Temos a actuación a través da inspección de traballo ou temos a actuación a través dos xulgados. Eu creo que cando son infraccións claras, e as infraccións contra os delegados suelen ser claras, compensa ir ao xulgado, porque resolve a mesma velocidade que resolve a inspección, porque é un conflito colectivo, e neste caso no xulgado pódese pedir que a empresa indemnice o sindicato, e en vez de indemnizar o Estado pola sanción de inspección, indemniza o sindicato con esa cantidade. Vale. Falarei. Que máis? Gracias. De nada, que máis? Xoan, que está aí con algo, non? Sí. Hai algunha pregunta fora de Xoan? Alguén que preguntase algo? No. No, hai unha aquí, sí. Vale, unha, eu vexo dúas. Afonso, o Piso Patera. E que máis? Alfonso, Piso Patera, nada máis? Xoan primeiro. E Xoan, sí. Vale. E podes localizar a consulta que dixo Eladio, entón, para deixarla enviada no grupo? Porque debe ser fácil de localizar. Que dixo Eladio? A consulta de protección de datos con respecto ao toma de temperatura. Digo porque debe ser fácil de localizar e para ponerla no grupo. O guardado de datos. Dime, Xoan. Mira, a respecto da consulta que fixo Juan. Fixo? Que fixo Juan. Sí. Respecto á consulta que fixo, independentemente de acudir, bueno, do tema que sea histórico, non? Por falta de personal, hai unha cousa que non te clara, que é, hai un plan de reapertura, e no plan de reapertura falan de que ten que haber 2 camareiras na cafetería. Sí. Claro, pero a ver, a mí non me liedes con temas que non son de prevención de riscos nunha reunión de prevención de riscos. Quer dicir, o plan de reapertura ten que ver coa execución dun ERTE, dun expediente de regulación de emprego e coa súa desescalada. Entón, se incumple o plan de reapertura non ten nada que ver. Aquí estamos dicindo, eu quero abordalo da perspectiva da prevención de riscos. Abordémolo a través dun estudo de riscos psicosociais. Quero abordalo porque é un incumplimento do ERTE. Pois non é un tema que toca abordar aquí, entendo. De acordo, vale. En todo caso, teria que ir a inspección. Podería que ir a inspección e listo. Hombre, nós, a ver, Xoan, nese tema temos que falar, porque nós estamos pendente a impugnación do ERTE da Aramarca. Aquí en Santiago decidiuse que sí, vos tedes varias irregularidades. Supoño que habrá que ir ao xulgado con todo. Impugnaron os dous da Aramarca impugnou o da Compostela do de Ribeira, están impugnados os dous, pero... Claro. Pero que no plan de reapertura, as dúas camareiras en cafetería eran por temas de prevención. Por iso digo. Sí, pero eu volvo a dicir, a única vía que tes para exixir o personal, joder, que creo que o expliquei suficientemente, para exixir a dotación do número ideal de personal é a través dunha avaliación de riscos psicosociais. Como estamos nun plan de reapertura, non vades ter tempo material exixilo a través de ningún proceso que teña que ver coa prevención. Eu estou me referindo a iso. Non vades ter ningún mecanismo rápido. A avaliación de riscos psicosociais dura 6 meses. Probablemente 6 meses está incorporando todo Dios, entendes? Pero non é directamente, non se pode ir directamente a inspección porque no plan de reapertura contemple 2 e axa 1, pregunto. A pregunta concreta. Entendo que non. Por ver, logo. Entendo que non, porque a inspección vai entender que é un incumplimento do ERTE. Vale, de acordo. É o meu criterio, pode ser que agora topes con inspección cojonudo, con un inspector cojonudo e ya tope unha vía pola vía da prevención, pero entendo que non. Vale, a consulta. Ten aí, Juana. No, é que, vamos a ver, na cafetería non se fixo ningún arte. Mar, vamos cambiar de tema, que senón atoramos con... Despois falamos, que total temos que estar en contacto. Vale, sí. Sí, xa, vale. As do clínico seguramente lle farían ERTES, a nós non, xa somos os que somos, non somos máis. E necesitamos... Falamos estes días, vale, por o tema da Aramar. Vale. Había unha pregunta do grupo de Jessy. Piso Patera e Afonso. Afonso. Onde está? Afonso está acá.
Non sei que tal me iredes que teño unha conexión... Sí, ben. Ben regular. Ben tirando a regular. Vale, pois sinto por a conexión que teño. Nada, eran esas dúas preguntas. Unha, se hai casos nos que por paralizar a actividade, bueno, vendo a mala hostia que ten a directiva actual da CRTVG, si eu arriscándome baixo a miña responsabilidade persoal que asumo como delegado de prevención, se eu paralizo a actividade, como decíades antes, vai sair un equipo a traballar nun coche e eu creo que nese coche non se debe sair, se paralizo a actividade, a empresa ou hai antecedentes de que a empresa teña tomado represalias directas sobre o delegado de prevención ou estás máis amparado pola lei como delegado de prevención? Quer dizer, hasta que punto tens que estar seguro antes de paralizar a actividade de que... Non sei se me explico. Sí, a ver, hai, como se chama? Hai estrategias. Eu, se son un delegado de prevención da CRTVG e teño unha dúda sobre a paralización da produción, non a decido eu, intento que a decido o comité. Por qué? Porque eu, cantas máis siglas sindicais involucro nunha decisión, máis protegido estou. Entón, cada persona ten que decidir conforme a realidade laboral que ten. Non é fácil responder de maneira universal. Eu non coñezo na CUT o único precedente importante de paralización da produción en plan serio tal. Tivemos dous, un deles foi Faurecia, non? Que tiveron unha paralización, pois non sei se hai compañeros de Faurecia por aquí. Pero a paralización da produción non é un mecanismo habitual que se usase antes do tema da COVID. Agora democratizouse un pouco ese tema, entón non sei responderche. Eu non teño antecedentes da CUT que coñeza onde se paralizase, entón menos onde se sancionase por paralizar. Sei que no contexto da COVID, como é tal, as empresas, non só aquí, senón noutros sitios de compañeros que falamos e tal, o que fixeron foi recuar, ameazar con sancións, pero non chegaron a sancionar. Para sancionarte necesitas que sexa unha neglixencia, o sea, unha neglixencia grave, que provocaras pois sin un mínimo cuidado, un trastorno enorme, non? E que non haxa ningún indicio dese risco. Entón é un tema moi delicado, que todo está por desenvolver. Obviamente, estás máis protegido ti como persoal que un traballadora por si só, eso sempre. E se alguén ten que tomar a decisión, ten que tomar o delegado e non a traballadora. O sea, ti podes dicirle a un traballadora que abandone o seu posto de traballo e dixo así, e dixo ti como delegado, en base a tua autoridade de delegado, e sin dudalo. Pero nunca fagades que sexa o propio traballador ou traballadora que se enfrente, sabes? Piso Patera? Vale, había unha segunda pregunta, non sei se... Alfonso, túa? Sí. Sí, di. Eso, na nosa calidade de ser delegados de persoal nun centro, creo que inferior a, bueno, de 30 ou 31, non me acordo cal é a cifra, na calidade de delegado de persoal, recae a delegado de prevención, obligatoriamente. Si eu vexo unha obstrucción, non porque este pasando agora mismo, pero porque poida pasar, ou para saber, simplemente. Pero, espera, que agora estoy buscando... Si vexo unha obstrucción continua. Perdín a pregunta. A miña labor como delegado de prevención... É que agora, perdín a pregunta antes e perdín agora porque se estaba dicindo que perdín a pregunta mentre estaba repreguntando, perdón. Vale, perdón. Dime. Repito? Sí, porfa. Sí, vale. Digo, ao ser delegado de prevención como consecuencia de ser delegado de persoal, nun centro de menos de 30 traballadores, etc. Si eu teño obstrucción por parte da empresa para desenrolar debidamente o meu traballo como delegado de prevención, podo renunciar só ao cargo de delegado de prevención ou nese caso teria que renunciar a como delegado de prevención? É renunciable, está vinculado. O ser delegado único está vinculado. Vale. Gracias. Piso Patera.
Baixo balcón, teñen o cartel de baixo balcón a Unión, eh? Había que colgalo por fora do piso, non por dentro do piso, o cartel de baixo balcón a Unión. Que activen o micro. Tens que activar o micro, sí. ¿Ahora? ¿Así? Vale. La pregunta era, por ejemplo, hay un accidente de trabajo. Se cortó con la sierra una trabajadora, nosotros llamamos a la ambulancia. ¿Sí? Y la trabajadora marchó en la ambulancia y después llegó la policía ¿Sí? para revisar. Pero a los delegados de prevención no nos avisaron, nos tendrían que haber avisado, ¿Qué, tendríamos que haber hecho... No, la empresa. ¿No? No, tú caso, sí. A ver, o accidente, dependendo da gravidade, ten intervención ou non de inspección de traballo. Entón, a inspección de traballo nesa visita, que cando son accidentes graves ou moi graves, ten que facer o centro, sí que vos debería avisar. A empresa que vos debe, o sea, vos non tedes ninguna capacidade investigadora no trámite do accidente, non? Digamos, a empresa temos que informar de que hai un accidente, das causas, o sea, remitirvos toda a documentación oficial que se vai coñecer, pero non vos ten que chamar para que fagades de forenses ali, sabes, non ten... Dependendo de se é un accidente illado, bueno, hai que ter máis consideracións, non? Pero se Perdón, ¿no tendríamos que hacer la investigación del accidente? No. Vos podríades acompañar, cando a Inspección de Traballo veña a facer a investigación, podríades acompañar a propia Inspección do Traballo se o entende necesario a inspectora. Pero a investigación técnica do accidente os delegados non ca fan. Faina a policía, cando é un accidente con traslado... Sí, es que vino la policía y solo fue... A policía levanta tamén te digo unha cosa, é importante que se vos sabedes que hai un vos ou calquera compañeiro, delegada, sexa de prevención ou non, vale? Se vos coñecedes que hai un accidente laboral no que a empresa pode ter responsabilidade por falta dunha medida preventiva, é importantísimo que comparezades cando está a policía. Porque a policía vai levantar un atestado que no caso de que haxa unha causa penal por accidente laboral, por daño e tal, ou haxa unha causa laboral, vai ser clave, porque é o atestado que se levanta aos minutos do accidente, vale? Entón, claro, pero se non nos avisan, como nos presentamos claro, e preguntamos... Non lle vexo ningún grande problema en non avisarte cando comparece a policía. Entendo que é máis problemático non avisarte cando comparece a inspección, pero a inspección, cando vai a averiguar o accidente, é probable que te chame a comparecencia ou que te cite para que comparezas no seu despacho. Pero non vexo nada grave se é un accidente illao. Quer dizer, se non provoca unha cadena de riscos, sabes? No, porque o risco xa pasou, quer dizer, houve accidente, o risco xa pasou. Ya. Vale. E había alguna pregunta máis? Non. Podo fumar? Non vexo máis preguntas, non? Non. Podo fumar. Damos entón por rematada esta sesión porque xa se nos foi a hora, eu creo que para ser online xa 2 horas é un exceso. Valor agora con Brais porque se ten que facer outra, cando ten que ser e portería. Vale. Unha cousa, espera, antes de que peches. Mandas ya o que che mande WhatsApp, podes mandar, se eu podo meter eu. Sí, aquí. Sí, claro, que quedou pendente o tema que sacou Ricardo e que respondeu efectivamente e finalmente Eladio. Entón, temos a nota de prensa da Axencia Española de Prevención de Datos da resolución para mandarvos, vale? Está xa no chat. Vale, tedela no chat, que teña curiosidade. No grupo de delegados, se que máis o quere non... O sea, non estiven buscando mentre estábamos respondendo as preguntas, entón non atopei, que podemos buscar en outro momento, a resolución en sí, pero temos aí iso. Unha nota, antes de acabar, que son das movidas que se me olvidaba. A páxina, que xa dixen moitas veces, pero repito, en a que se xa facer propaganda a unha empresa privada. A páxina que máis información actualizada ten de todo o que está relacionado co COVID é a páxina de prevención de FREMAP, que é da mutua esta, que é prevención.fremap.es. E o bo que ten esa páxina é que, frente a outras, vai sacando diariamente todas as novidades legislativas que hai relacionadas co COVID, actualízanas. Entón, tedes, dende hoxe hasta o 14 de abril, toda a normativa, todos os protocolos, todas as guías, todo o que foi saindo, tédelo aí, vai vos ser moi útil, vale?
porque está todo. O sea, todo que é normativa, guías oficiales e tal, está todo aí. Prevención.fremap.es, parece un anuncio de Fremap para acabar. Está, Fremap patrocina. Bueno, muchas gracias a todas por asistir. Vale. Y gracias a Brais por este esfuerzo. Chao. Vale. Buenísimo. La droga.